O mercadiño ambulante de Boiro recuperou esta mañá os postos de téxtil, calzado e complementos. Fixo extremando as medidas de hixiene, seguridade e separación entre postos, seguindo así as recomendacións das autoridades sanitarias. Ata de agora só se permitía a instalación dos postos de alimentación. Durante o estado de alarma, os mercadiños ambulantes quedaron suspendidos e coas fases do plan de transición cara á nova normalidade foronse restablecendo progresivamente, con limitacións de aforo e con prioridade para os postos de alimentación. Sí, nada, hoxe, pois, bueno, desde que se levantou o estado de alarma, pois xa decidimos abrirse a todos os sectores o mercado municipal, sempre ca normativa vixente do 75% e mantendo a separación, e, bueno, o que me traslada a Policía Local hoxe a mañán a primeira hora, que se estaban montando con normalidade, e bueno, agora creo que xa temos que ir un pouquiño a pouco entrando con normalidade, sempre mantendo as distancias de seguridade, e, bueno, que ten que primar, está claro, a seguridade, pero tamén a economía, tamén quero un compendio entre unha cousa e outra, e pouquiño a pouco, pois seguir recuperando, como digo, a normalidade, non? Durante a xornada de hoxe, o número de persoas que acudiu ao mercado tamén foi maior que o das últimas semanas, aproveitando ademais as boas temperaturas e o arranque da tempada estival.